As rutas fluviais en Catamarán pola a Ribeira Sacra xa teñen data de regreso. Será o día 19 de marzo. Os interesados en subirse a bordo dos catamarans da Deputación de Lugo xa poden reservar a súa viaxe accedendo á seguinte páxina web ou contactando de lunes a Benres en horario de mañá no seguinte teléfono ou enderezo electrónico. Pase niño e coas máximas medidas de seguridade as embarcacións da Deputación navegarán polas augas do río Miño e Osil a partir do vindeiro mes e ata finais de ano nas seguintes datas en distintas quendas. Seguindo as medidas establecidas polas autoridades sanitarias e os protocolos propios do goberno provincial, o aforo dos catamarán será do 50%. Tamén se adaptará a frecuencia das viaxes para evitar a concentración de persoas nos embarcadoiros. Será obrigatorio, por suposto, o uso de máscara durante toda a viaxe e realizaránse servizos de desinfección tras cada travesía. Baixo estas medidas manteránse os dous percorridos. A ruta fluvial Canón do Sil que parte do embarcadoiro da Deputación Ponte de Sil e Monforte de Lemos e a ruta fluvial do Cabo do Mundo que transita polo Sabiñao Pantón e Chantada. Unha boa oportunidade segura e responsable para descubrir os encantos da Ribeira Sacra a bordo dos catamaráns da Deputación.